folga, porque quero que todo o mundo poida seguir estudando, igual que ato momento puiden eu, ainda que duvido que poida seguir facendo, e que cando saia ao mundo do traballo poida traballar e teña postos de traballo. Vale. E viva, o sea, e non viva precariamente. Sí. E tienes unha razón especificamente? Sí, loito contra as reformas que se están implantando, contra as contrarreformas que se queren implantar, que aínda, o sea, aínda precarizan máis a situación. Okay. Gracias.